Máis de 700 escolares de toda a provincia participaron no Campeonato Provincial de Cross celebrado no Porto do Son, unha cita na que a Xunta puxo en valor o programa de deporte escolar Xogade. O campamento xuvenil Virxe de Loreto no Porto do Son acolleu este venres o Campeonato Provincial de Cross para centros escolares da Coruña. Na competición participaron 630 alumnos e alumnas das categorías Benxamín, Alevín, Infantil e Cadete, procedentes de preto de 90 centros educativos de toda a provincia. O programa Xogade, dende que foi posto en marcha xa bastantes anos, o único que nos dá son sempre boas noticias, non? E hoxe hai preto de 650 rapaces, me parece, que se reúnen de toda a provincia para disputar a fase final en distintas categorías. Ata o lugar desprazouse o conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, quen destacou o papel do programa Xogade na promoción de hábitos de vida saudable entre a mocidade galega. O titular de Deportes lembrou que esta iniciativa, posta en marcha no curso 2009-2010, chega actualmente a preto do 60% do alumnado galego, superando os 143.000 participantes. Para nós é unha ilusión e un orgullo. Primeiro que tantos rapaces, o 60% dos rapaces que están nos colexios entre 6 e 16 anos están apuntados ao programa Xogade. E é un orgullo que ese 60% se apunte neste programa. Hai 40 federacións que tamén xa están a participar neste programa e queremos seguir introducindo cada ano máis federacións, máis disciplinas, e o importante non é só a competición e saber quen queda primeiro ou segundo, sino que sobre todo se trata de facer os rapaces e rapazas a práctica deportiva, levar unha vida saudable, que iso lle vai a repercutir só beneficios ao longo da súa vida. Calvo tamén puxo en valor medidas como o seguro deportivo gratuito para menores de entre 6 e 16 anos e o investimento en transporte para facilitar a participación do alumnado de toda Galicia, especialmente das zonas rurais. É un gasto importante, non? Hai un seguro deportivo que tamén va incluído, hai uns custes de desplazar os rapaces dos distintos colexios, os autobuses, a cada unha das competicións por zonas e despois a provincial. Segundo indicou, nesta tempada, o seguro deportivo abrangue xa 40 federacións deportivas, incluída a de deporte adaptado, cun investimento próximo aos 4 millóns de euros. Sobre todo é unha satisfacción, non? Unha satisfacción de ver, pois, como estamos vendo, todos os rapaces e rapazas que veñen aquí a querer disfrutar dun día nun ambiente estupendo, de poder competir, todos os valores positivos do deporte se poñen aí para que eles vayan aprendendo e crecendo neses valores e, polo tanto, hai un esforzo inversor, pero sobre todo unha compensación moi grande cando ves a cara de ledicia de todos os rapaces. Dende a Xunta subliñan ademais o avance da participación feminina no deporte escolar, que alcanza xa prácticamente a paridade con preto dun 48% de rapazas inscritas.